Despois de 9 anos como concelleiro, José Cela asumiu onte pola noite a alcaldía de Moraña tras a marcha de Luisa Piñeiro para ocupar o cargo de delegada da Xunta de Galicia en Pontevedra. Quero dirixirme ás veciñas e veciños de Moraña para dicirlle que dende hoxe estarei, como a todos estes anos, ao seu completo servicio, a súa total disposición, pero lóxicamente ca maior responsabilidade e dedicación absoluta que confire a alcaldía deste gran concello. A súa intención é continuar co traballo que comezou o equipo con Piñeiro á fronte. Cela aposta polo continuísmo, coa mobilidade como un dos eixos vertebradores da súa política. Apostamos, sin duda, por continuar con algo que funciona, que avanza e que dota aos veciños de mellores infraestruturas e servicios, cunha atención centrada na máxima cercanía, aínda que introduciremos proxectos que se adapten ás novas circunstancias. Confía en que no seu papel de delegada da Xunta en Pontevedra, Luisa Piñeiro sexa unha boa aliada para o concello morañés. Quero felicitar a miña amiga, compañeira e predecesora Luisa, porque sen ela este proxecto posiblemente non chegaría tan lonxe. Deixa un legado grandísimo en infraestruturas, servicios públicos, atención aos veciños e tamén porque configurou este equipo con experiencia ca máxima das capacidades para afrontar os retos de futuro. O xa rexedor sinalou que nestes primeiros momentos na alcaldía a prioridade será o coronavirus, que centrará gran parte da acción do goberno.